Ola, son Amelia Pernas, traballo no Museo do Mar de Vixiante. A miña vinculación co Pazo de Tor foi desde que entrei a traballar no Museo do Mar a través da rede. Cando o museo entrou a formar parte da rede museística, pois daquela foi cando o conocí. A verdade é que non me imaginaba como podía ser un pazo, porque nunca estuvera dentro de ningún. Para mí impresionoume todo, e o que máis case me chamou a atención foi o que é o comedor coa vajilla de Sargadelos antigo. Por que? Porque eu en realidad nunca había visto o que era, había visto platos, pero non a vajilla en sí. Entón, o que me impactou foi o que é ver o que é o comedor posto coa vajilla de Sargadelos. Para mí é unha cousa que deben ver, sobre todo os da nosa zona, que bueno, que aquí en Sargadelos era moi conocida, entonces, ou que a conocemos moito, pois esa sala, ese comedor, pois para mí é impactante, que impactoume muchísimo. Desexos que vayan muchísima xente a vernos e que vayan porque é digno de mirar todo, porque agora con a restauración e todo, pois tamén é moi bonito, é digno de ver. De todas formas, desexos moitas felicidades nestes 10 anos, espero que señan muchísimos máis, espero que a xente que nos conozca tanto como nos está conocendo, que nos conozca toda que é a rede, e felicitamos de todo o corazón. Espero que pasedes un día, ese día que os pasedes moi ben, e nada, hasta a próxima.